A pintora Cristina Vázquez chega ao segundo universo Cristilandia achantada. Esta tarde remataba de montar a súa exposición Egocéntricas Damas, que xa está aberta na Casa da Xuventude. Chega dende o Sabiñao onde reside e onde vende realizar a segunda exposición na vila, esta vez no Círculo Sabiñao. Coñecémola pintando no seu obradoiro en Freán, rodeada de natureza e tranquilidade para crear. A artista hai apenas un ano que quixo recuperar a súa faceta creativa a través da pintura coa que xa comezara en Barcelona e a que agora se dedica case plenamente. Estes días parte da súa obra desplazase achantada para demostrar que de todas as crises saen oportunidades. A mostra completo de 20 obras incorpora algúns novos cadros que non puidemos contemplar na mostra do centro do Viño. Como vedes, desde casi todo sobre a muller, momentos así de, pois pues eso, de tomar o cafetiño, de estar ao teu rollo, ter unha revelación, o sea, a muller, animales, e dispois, non sei, centrome tamén nos colores, o contraste de color, e, e eso de momento son todos esa temática. Unha temática moi feminina, cargada ás veces de ironía e quizáis un toque retro, cómico ou pop que logrou conquistar o público máis cercano no sur de Lugo dende a súa primeira mostra. A verdad que sí, máis do que me esperaba, que vou tendo máis cousas que facer de, de, do tempo que teño. Entón, de momento, moi contenta. Vetes algún que outro encargo? Sí, hai xente que xa me comprou un cuadro e quere outro, porque yo, este es en concreto que aparece onde o puxeron, hai máis espacio, entón queren outro para poñer o lado así da, da, do mismo tema, con outro color, pero sí, algún retrato tamén, porque como, bueno, empecéis facendo estes así de Frida Kahlo e eso, e tamén a xente me dixo, pois pues quero que me fagas un... 20 obras en acrílico e sobre táboa e poderemos gozar con ela ata o vindeiro 17 de setembro en horario de tarde. A idea de Cristina é dar a coñecer a súa obra nestas comarcas para despois espallala a través das exposicións que ten previstas na zona de Vigo.